Lectura do Santo Evangelio segundo San Lucas. En aquel tempo, o saber Herodes, o tetrarca, todo o que pasaba. Estaba perplexo, xa que algúns dicían: resucitou Xoán de entre os mortos, e outros: apareceu Elías, e outros: o profeta dos antigos resucitou. Pero Herodes dicía: a Xoán mandeino eu decapitar. Quen é logo ese de quen oio tales cousas? E buscaba a maneira de ver a Xesús. Palabra do Señor. No Evangelio de hoxe vemos que Herodes quería ver a Xesús, pero o seu desexo nacía da curiosidade e non transcendía máis aló. Aínda que se falaba moito de Xesús e dos milagres que realizaba, cando finalmente viuno, non lle causou maior impresión. Xesús negouse a responder ás súas preguntas, o que revelou a corrupción e depravación de Herodes. Nós tamén podemos sentir o desexo de ver a Xesús nalgún momento, aínda que xa non contamos coa presenza física de Xesús como en tempos de Herodes, si o atopamos realmente presente en cada Eucaristía. Aí, en cada sagrario, poderás atopalo. A tradición de la Igrexa estableceu os xoves como un día especial para adorar a Xesús na Eucaristía. En moitos lugares, Xesús está exposto na Eucaristía. A adoración eucarística é unha forma esencial de estar co Señor. Xesús está presente tamén en tantos irmáns nosos que foron marxinados e que sofren moito, xa que moitas veces non nos recoñecemos. Xesús espérache cos brazos abertos nas situaciones máis difíciles. Hai que ver como enche o corazón atoparnos moitas veces con quen amou e amanos.